Paula de Agorafobia e son a batería. Eu son Sabela de Agorafobia, son a guitarrista e faltan 3 componentes que son Aislín guitarrista, Susana cantante e Lucía baixista. Pois formámonos no ano 2013 porque tiñamos as mesmas inquietudes musicales e decidimos facer unha banda de rock. Realmente a banda existía de antes, o que pasa que en 2013 comezamos como unha etapa nova, foi un pouco espontáneo, fomos incorporando, había dúas que xa levaban tempo traballando no proxecto, despois uniuse Paula, despois entramos Lucía máis eu, todo nun período bastante corto, e desde aí empezamos a facer cancións, a gravar discos. Pois gañamos o Vodafone You Music Talent, chamase, non? No 2013, cando levábamos xuntas, pois, non sei, 3-4 meses, entón influeu moitísimo porque nos deron a oportunidade de gravar o primeiro EP e non tiñamos material. Entón, pois foi super decisivo, puxémonos a compoñer rapidísimo, realmente foi bastante fácil porque tiñamos as ideas un pouco similares sobre para onde tirar e tal. E foi moi importante tamén porque nos deron a oportunidade de tocar por toda España con artistas como Ras en Red, Galibelles. O feito de ter un disco chamou un pouco máis a atención sobre nós e aparte tiñamos material que ensinar ao mundo e todo eso. Pero bueno, que teñen un pouco os concursos e que teñen como teñen prestixio, dan un recoñecemento, pero nun período de tempo bastante corto, entón realmente o que hai que traballar é sempre... Vamos, que cando acabou o concurso xa volvemos á realidade, a tocar nas taberniñas. A tocar nas taberniñas. Falando... A tocar nas taberniñas. Falando... A tocar nas taberniñas. Falando... A tocar nas taberniñas. A tocar de complexo co tema de grupos galegos, parece que se non traes un artista internacional ou polo menos que sea español xa non é tan grande a cabeza de cartel. E creo que é un pouco unha tontería porque en Galicia hai nivel de sobra, é moitísimo talento. Ter un grupo que sea un reclamo, eso é unha estrategia de publicidade, de marketing. Non, pero hai festivais que se basan pois nunha temática igual, un festival da lingua, un festival de pois máis de world music, depende, non? Pero sí que pódese decir que hai unha maioría deles que utilizan este sistema de que haxa un reclamo e adoita ser un reclamo pois dun grupo estranxeiro ou cousas así. Si o festival é o pack que vendes é a experiencia, non é os grupos ou a comida, é o pack completo. Hai festivais que teñen moita calidade, despois tamén hai como burbulla, non, de festivais, moitos, e algúns, claro, son como ainda moi amateurs, pero claro, a experiencia o que fai que os anos que veñen sean millóns. É normal pagar despois de 0 O que pasa é que aquí a cultura de verbena está a tope e a xente está acostumbrada a ir ver a Panorama, o Combo, non sei que, gratis por toda Galicia. Pero gratis non, porque eso tamén o pagamos. Claro, pero como non o estás pagando directamente, non estás pagando unha entrada por estar ali, pois perfecto. Pero despois ven un festival con festivales guais que pretenden traer grupos de fora que fan unha cousa interesante, é unha entrada de 20 euros e a xente queixándose de que son 20 euros de entrada, de 20 que son 20 euros de entrada, a cultura tamén é como queixándose de que son 20 euros de entrada, é como a cultura tamén é entrada, é como que pagala. Se a xente ten queixándose de que son 20 euros de entrada, é como a cultura tamén é entrada, é como que pagala. Se a xente ten queixándose de que son 20 euros de entrada, é como a cultura tamén é entrada, é como que pagala. Se a xente ten queixándose de que son 20 euros de entrada, é como a cultura tamén é entrada, é como que pagala. Se a xente ten queixándose de que son 20 euros de entrada. Non, realmente non, porque non hai representatividade femenina, o sea, empeza a verse que hai nomes e tal, pero hai grupos de mulleres e non, realmente, cando ves un cartel non están moi representadas.
creemos que faltan nese aspecto pois máis mulleres tocando nos festivais. O sea, o que queremos que a xente recoñeza é a nosa música, non é que seamos tías ou que etc. Entón, como desde un principio o que facemos é portada de disco, ilustración, cartel de xira promocional, ilustración, bueno, menos un que usamos, pero bueno, ao principio ao mellor sí que notábamos que nos chamaban de algún bar, de repente que non nin siquiera ao mellor era unha sala de concertos, era como si un reclamo bastante evidente de veñen aquí tocar 5 tías, pero a verdade é que desde o 2013-14 non é tan exagerado. Bueno, mulleres somos mulleres, non o podemos negar, pero somos mulleres facendo música e non queremos nin que sexa o feito de ser mulleres. Moitas veces falan dos grupos de mulleres como se foran un xénero musical, non? En plan, pois all girl band, bueno, chámolle de moitas maneiras, pero ao final, quer dicir, comparan grupos de mulleres entre sí que non teñen ningunha similitude máis que o feito de ser mulleres, o mellor nin sequera tocan o mesmo tipo de rock, nin transmiten o mismo, pero nos comparan entre sí facendo que sea como un xénero musical. Eso non o compartimos, sabes? Nos queremos que sexa normal que tanto as mulleres como os homes ou mulleres e homes falan música e que se falen da música sin máis. Pois nada, estamos aquí no estudio facendo un disco Bueno, xa levamos moitos días separadas, pero se temos esta cara tan rara. Pero está quedando moi chulo, e a verdad, vamos primeiro largo, e a verdad, primeiro largo, estamos moi interesantes, e a verdad, de ir por todos os festivais, tanto de aquí como de fora, por todos os festivais, tanto de aquí como de fora, por todos os festivais, tanto de aquí como de fora, aquí como de fora, por todos os festivais, tanto de aquí como de fora.